Pois seguimos adiante con máis protagonistas. Vou amosar para a xente que nos sigue nas redes que cada día é máis, raciñas, un cartel. Torneo Solidario de Fútbol Memorial Jesús Pampín este próximo sábado, 27 de xuño, no campo municipal de Santa Isabel, aquí en Santiago de Compostela. Aí vedes inscripcións, aí vedes os donativos, aí vedes os equipos que pode participar. E bueno, pois queda nada para que se celebre este torneo solidario, como decimos, de fútbol, este Memorial Jesús Pampín. Quen organiza? Pois Fundación Andrea e o Partido Popular en Santiago de Compostela, e os seus representantes pois están aquí. Charo Barca, bos días. Bos días. Benvida, que tal estás? Moitas grazas, moi ben. Medalla Castelao, que acabase de anunciar hai poucos días. Parabéns, felicidades. Moitas grazas. Como tomas eso? Bueno, pois imagínate, con toda a ilusión, con todo orgullo, un motivo de alegría para todos, un impulsazo, un respaldo enorme, bueno, pues fantástico, o sea, non pode ser todo xeito. Borja Verea, presidente do Partido Popular, tamén que organiza este torneo, xunto con Fundación Andrea, moi bons días. Bo día. Bueno, parabéns, antes de nada, porque neste caso Fundación Andrea dá durante todo o ano tantas satisfaccións, tanto traballo, pois de vez en cando esa medalla é unha recompensa que reciben. En este caso de dar, pois contádeme como xurde este torneo solidario de fútbol, este memorial, Borja, a Jesús Pampín, que finou hai un ano, máis menos, non? Sí, pois parte dunha idea moi simple, unha idea moi sinxela, non? A importancia do deporte. O deporte como saúde, o deporte tamén como alegría, e o deporte tamén como, neste caso, como solidaridade e lembranza, non? Solidaridade, porque é importante insistir que todo o que recademos, todo o que se consiga a través deste memorial vai a ir íntegramente a Fundación Andrea. E tamén lembranza por un compañeiro, Jesús Pampín, un compañeiro, sobre todo, eu defino como xeneroso, que, bueno, pois deixounos de xeito repentino. Era un gran afeccionado ao fútbol e queríamos, bueno, pois tamén aproveitar e poñerlle o nome de Memorial Jesús Pampín. Por lo tanto, animar a todo o mundo este sábado a que dé un pasiño adiante, maiores de 16 anos, que queran disfrutar dunha xornada festiva, pois ali estaremos en Santa Isabel. O estado físico é o de menos, non? Entre un servidor e Borja Iglesias, ese é o nivel, non? Por exemplo, para poñer así o nivel baixo e alto, non? Ter ganas de poñerse como mínimo unhas botas, saber atalas e saltar ao campo. De tacos, é verdade. Bueno, como vai ser? Empezará pola mañá, porque é unha festa do deporte, ao fin e ao cabo, cunha parte solidaria, pero como se vai desenvolver? Cantos equipos hai, por certo, xa inscritos? É moi sinxelo. Sí. Os ointes de Radio Líder que se queiran apuntar maiores de 16 anos, vale, vou dicir un móvil, sí, despois o colgamos tamén nas redes. Mandan un WhatsApp a este móvil, din, eu quero xogar, ou se teñen un equipo, pois xa sería perfecto. Temos ata un máximo de 8 equipos e xa temos 6. Vale, xa temos 6, por tanto, é o último arreón. Bueno, como móvil xa vas a colgar, Álvaro, non dou a lata aquí cos números, pero moi sinxelo. Inscripcións no móvil que tedes ahora na pantalla ou na cámara, no móvil, o que teñades diante, e animarvos, non? Charo, todo suma. Que bonito este tipo de iniciativas, non? Lembrar a unha persoa que estivo aí comprometida non só co deporte, senón tamén coa política e con mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, que todo vaya para a Fundación Andrea. Todo suma, de agradecer enormemente. Nos acollimos la iniciativa con moitísimo gusto, con alegría, encantados de que sexa este primeiro torneo, que sexa a favor da Fundación. Todo suma, que todo o mundo pode animarse a vir ese día, que todo o mundo está convidado, familias, os que poden xogar sí que son maiores de 16 anos, sí, pero poden acompañarnos desde pequenos hasta vos que queran vir a pasar un día, pois eso, solidario, que disfrute do fútbol disfrutando dun magnífico espectáculo, os que simplemente queran colaborar, que poden vir facelo. Sí, sí, porque Borja, que está descolgando aí unha camiseta non, a camiseta dunha baza importante da selección española, que por certo está metida aí no Mundial. Contao ti.
Bueno, pois toda a xente que non son os participantes, os que se acheguen por ali o sábado, imos a sortear tres camisetas da selección española. As temos. Aquí está a primeira. Unha asinada. Selección femenina asinada por todas as xogadoras. A xente está vendo. Da selección femenina. Sí. Bueno, pois a masculina que está no Mundial e para min a vintage, a que ten un poquinho máis de historia, que cando lle ganamos a Malta, con eses 12 goles, pois aquí temos a camiseta histórica de aí xa tantos anos. Que era de manga larga. Que era de manga larga, manda así. Cuidado, Isto está hoxe o día para poñela, En calquera partido. En calquera, o día de hoxe. Manga larga, en calquera, pero bueno, histórica ese 12-1, ¿no? Que foi España-Malta. Sí, señor. 12-1. Pois aquí está, sortearás entre todos os que, bueno, pois o sábado que irán a chegarse por ali. Perfecto. Xa pola tarde algo escoitei de políticos, prensa políticos. Estamos intentando. Estamos intentando. Nos temos aquí diante. Estamos intentando. Eu xa estaba contando que eu cando xogaba na miña adolescencia, cando me sacaban a mí, era xa como último recurso dos últimos recursos. Podía ser un revulsivo. Era porque xa era nunca se me dou, pero isto non é importante ser unha estrela do fútbol, nem moito menos. Efectivamente. Pero que se está intentando armar? Estamos intentando facer partido moito dicir. Estamos intentando facer unha pachanga entre, bueno, pues políticos ou representantes públicos e periodistas. Bueno. Estamos aí pois chamando a todos os compañeiros vosos tamén, e a ver si conseguimos facer esa pachanga, vamos a deixalo para non elevar moito as expectativas. Bueno, a solidaridade que toca co deporte, que toca coa cultura, porque ben é certo que Fundación Andrea sempre soe ser a destinataria de distintos eventos que cada un ten a súa singularidade, algún xa con trayectoria. No me amas ti, primeiro torneo solidario. Hai vocación de dar continuidade a este proxecto. Eso pretendemos, ¿no? Un pouco sacalo adiante na primeira edición e ir mellorando cousas para a segunda, terceira, cuarta. Para que ano podamos ir mellorando, tendo máis xente que se sume, que participe, que colabore e que disfrute dunha xornada preciosa. Porque outro día que tamén te chamaba tamén, porque Fundación Andrea estaba como punto de destino solidario destes eventos, decía, Charo, lembra en que está metida Fundación Andrea? E dicía Charo, sentadevos. Canto tempo tes? Pum. Empezabas a nomear un montón de traballos, algúns xa presentados á cidadanía, outros que en proceso, pero que non parades. Non paramos. Pensa que, bueno, este día 13 de xuño fixemos os 20 anos de que se constituiu a Fundación. Estamos de 20 aniversario, sí. De feito, eu falaba co presidente cando nos chamou para informar da medalla, que ben coincide, que bonito, porque é un precioso, bueno, un momento como para recibir isto, non? Nese tempo levamos feito de todo, e temos emprendido cousas moi diferentes e moi bonitas, sempre co mesmo foco, que chegar ás familias con pequenos, enfermedades de longa duración crónicos ou terminais, e servir de axuda do xeito que sexa. E a lista que temos agora é, de novo, non nos chegan os días, dende intervencións en xulgados, o proxecto que estamos a preparar para o edificio de protonterapia, todo de a presentación agora para o mes de agosto no Concello da licencia, da presentación de solicitud da licencia para iniciar a obra da casiña, que se tarda, pero que todo isto supón un traballo enorme, bueno, un no parar. Estas sí que son casitas e non as de Madrid, non? Estas sí que son casitas que realmente cuidan, alivian, acompañan. Moita xente estos días atrás me dicía, a ver, la casita, la primera fue la nuestra. Y yo, bueno, pues ahora se ha puesto de moda en Madrid. ¿Qué le vamos a hacer? La nuestra es distinta. Bueno, tedes máis compromisos, teño que deixar que vayades, porque tedes que ir a outros lugares, pero esta é a cita, vale? Cita solidaria, pasamos un rato divertido co fútbol, memorial de Jesús Pampín, sábado 27, campo municipal de Santa Isabel, aquí en Santiago, xa dende as 10 da mañá, con distintas iniciativas, eso, para pasar un anaco en familia. Agora colgamos en as redes o teléfono de inscripción e demais. Algo máis xa brevemente para despedir, para que a xente se sume. O sábado eu penso que o tempo vai acompañar, no sentido de que non vai facer un día desos increíbles, por tanto acompañará que Santiago teña
veña xente aquí. É unha forma de vivir tamén a cidade e de ser compostelán tamén. Perfecto, pois a verdad que si. Borja, pechamos. Pechamos con, bueno, pois insistindo que é un día de deporte, de solidaridade e de, bueno, construir tamén cidade, como di Charo, con un evento que esperamos que poida ter moitas máis edicións. Vémonos ao 27, graciñas aos dous, parabéns, grazas.